ves arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maia. porque todos agardan por ti. A abella Maia aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. Un agasallo do ceo. Pero que foi iso? Ola, rapaces, notastes iso? Que sería? Debeu ser un animal terrible. Fun bater contra unha árbore. Fendeu unha cuncha. A min pareceu un terremoto. Pensei que o túnel me ia caer en riba. Non foi iso, non a vistes? Pasou unha manda de vacas pola pradería. Que é unha vaca? Non o sabes? É unha... Ai, así. Mu! Mu! Grazas, Barry, teño yo que dicir a Willy. Maia, agarda por nós. Non quero estar eu só aquí se volven eses monstruos grandes. Como cheira. Ai, mi madriña, pero como soa. Iso fixo unha vaca. Deben ser moito máis grandes do que pensaba. Entrar e sair a coller néctar vai ser un verdadeiro pesadelo para a colleita. Notache o paso das vacas, Willy? Non, eu non notei nada, Maia. Estaba dormindo. Pero agora noto ben o cheiro. Que é iso? Hai que retirar esa cousa inmediatamente. Convidei a raíña da colmea Malva Real hoxe á tarde a hora da xelea para falar de compartirmos as flores da pradería. Temos que causar unha boa impresión. A entrada da colmea debe estar impecable. Que mágoa. Unha vez que hai algo interesante diante da colmea. Desculpe, Maxestade. Quere que vai a buscar a Kurt, Maxestade? Sí, Maia, por favor, vai no buscar. Ola, rapaces! Vistes todos os mosteiros que caeron do ceo? Que boa sorte! Non é así, tío Kurt? Así é, ben, pero significa que temos que traballar moito. Traballar? Ai, iso non ten graza ningunha. Podíades retirar un bosteiro que caeu diante da colmea. A raíña ten unha convidada á hora da xelea. Ai, sinto moito pola raíña Maia, pero teño traballo demais. Podo facer eu, tío Kurt. Será o primeiro bosteiro que recolla eu só. Ben, quizais sexas novo demais para un bosteiro enteiro, non crees? Sí, pero teño músculos. Ya! Yacau! Vale logo, podes ir. Yahoo! Ai, sí! É o bosteiro máis enorme que vin na miña vida. Sí. É verdade que é máis grande que moitos dos outros espécimes que vin por aquí. E cheira moito mellor. Que? Pensas que podes facelo? Claro que sí, Maia. Vai ser abraiante. O primeiro do menú. Unha bola de bosta, cagallas de coello e Romeu. Despois outra bola de bosta, cortiza e subiote, quizais. Que vos parece? Como prefiras, ben, pero fai noxiña. Fede. É unha mestura de bosta, cagallas de coello e
mosca. Sí? É moi difícil, ben. Mexacán. Non! Un trevo de 4 follas é unha bola da sorte. Veña, tocade a todos! Oh. Estou cho dicindo, é unha maravilla que hai que ver. Podemos facer unha merenda fantástica. Sí! Ben, as bolas son estupendas, pero a raíña ten unha convidada moi importante que a ven visitar hoxe á tarde. Creo que hai que apurar un pouco. Maia! Agarda, traballa con cuidado. Facer bolas é unha arte, sabes? Ademais, pesa demasiado para ti. Aquí o escaravello son eu, e son quen vai rematar o traballo. Encanta-me o cheiro da bosta a mañá. Ei, vos, cuidado! Ídela estragar! Estou facendo unha bola de bosta. Aquí arriba fago o que quero. Moitas grazas. Pero non houbo progreso ningún. Onde está Kurt? Non chame o tío Kurt. Este traballo é meu. Hai que avisar a raíña. Non se preocupe, camuflaremos o resto da bosta con pétalos de flor e ben pode rematar mañá as bolas. Oh, Seguro que a raíña Malva Real quedará impresionada. oh, está ben. Sabede lo que imos facer? Imos sacar a alfombra vermella para recibir a raíña Malva Real. Ah, a alfombra vermella. Que clase. Maia, crees que así vai desaparecer o cheiro? Se usamos moitas flores que ulan ben, sí. Veña, Willy, vamos. Ai. Alto! Non podedes poñer unha cousa calquera niso. Ai. Un traballo excelente, amigos. Excelente, bravo. Non parece unha alfombra vermella exactamente. Hai demasiadas cores. Sí, pero cheira ben. Non podemos deixar esa cousa diante da colmea. Incluso hai un par de moscas de merenda aí enriba. Temos que traer a Kurt o antes posible. A raíña de Malva Real vai chegar en calquera momento. Ai, se facemos iso, meu tío vai dicir que son un escaravello fracasado. Non podemos facerlle isto a ben. Tes razón. Maia, non tes ningunha idea brillante. A entrada da colmea debe estar impecable. Moi ben, ides axudar todos agora, porque vendo o tempo que nos queda, imos vos necesitar a todos vós. Alto! Quen anda aí? Oh, encontraste ben, Maia. Onde ías con tanta presa? Maxestade, queríalle dicir algo á raíña de contado. Colleume un refacho de vento e penso que me manquei. Pensa que podería acompañarme ata a colmea? Oh, claro, Maia. Resulta que agora mesmo imoslle facer unha visita á túa raíña. Debín escordar unha á, maxestade. Seguide recto, un pouco para aquí e para ali. Ai, que me toca
toca sempre o peor. Atrás! Ai, non! Para atrás, non! Moi ben, para adiante, pero un chisquiño á esquerda. Oh, parece que ten as ás mellor. Benvida, querida irmá, benvida. Que é esa cousa rara que vai a rolos? Pois... Unha bala da sorte correcendo de pétalos de flor é feita especialmente para celebrar a súa chegada. Poderíanme facer outra a min. Poñería na entrada da miña colmea e... Mira, sabes, é unha edición exclusiva que preparou Maia especialmente para nós. Oh, oh! Vaya bola de bosta! Ai! Bo traballo, Ben! Conseguiches crear unha bola estupenda! Que ben! Foi todo grazas a vos, rapaces. En especial a ti. Grazas, Maia. Serías un bo escaravello. Ai.